Bo día a todos e a todas. Continuamos con esta serie miña de memoria de lecturas e pasamos agora ao mes de outubro do 2011. Polo que puiden ver, en outubro do 2011 debín de ter relativamente bastante tempo, porque fixen unhas cantas lecturas completas, polo menos 1, 2, 3, 4, 5, 6 libros, que bastante. Entón vamos a ir ao grano, porque senón este vídeo pode ser demasiado lonxe. Entón, primeiro libro, rematado, Handmade Culture, Raku Potters, Patrons and Tea Practitioners in Japan, de Morgan Pitelka. Bueno, este é un libro dos que estaba lendo naquela época que, como sabedes, sígueme interesando, pero nesa época en especial estaba lendo moitos libros de cultura xaponesa, interesaba moito a cerimonia do té, as cerámicas que se empregan en ceremonia do té. Este é un libro sobre ese tema, non? O raku é un dos tipos de cerámicas tradicionais da ceremonia do té que se empezou a facer a partir do século XVI. O primeiro ceramista traballou para Sennorikyu, o gran mestre do té no século XVI, e a cerámica raku é así unha cerámica o que os ingleses chaman earthenware, non é cocida a moi alta temperatura, polo que é un pouco porosa, un pouco unha cerámica de buño. E valórase nela que ten este aspecto moi rústico, moi austero. Na portada deste libro vedes este recipiente de té así como laranxa. Típicamente os cacharros de raku son negros, con moi pouca decoración, moi austeros, non? Moi consonantes co espírito wabi-sabi da ceremonia do té. Entón, este libro é unha historia realmente da produción e do uso deste tipo de cerámicas. E non explícacho tamén cando nace, explícache unha estrutura moi xaponesa que se ve noutras artes, que é o sistema dos iemotos, é dicir, unha estrutura casi gremial, onde tes unha familia que transmite hereditariamente a posición de artesáns, non co xefe do clan que transmite o posto ao herdeiro principal, ensínalle estas artes de producción, como isto cambia, sobre todo a partir do século XIX, cando ven a modernidade a Xapón. Entón estas artes tradicionais que antes eran apoiadas por patróns, aristócratas, pasa a estar en período de perderse, etc. Non? É un libro recomendable. Poño 2 de 5 en pervencia na memoria, porque detalles específicos deste libro lembro moi poucos. É dicir, é parte de libros que lín sobre este tema. Entón, algunhas das cousas que sei sobre cerámica raku probablemente as saquei deste libro, pero forma un todo indistinto con outros libros que lín sobre o tema. É un tema interesante, moi específico. O mellor non incluso se vos interesa a ceremonia do té, pode non interesarvos a historia da produción e do uso da cerámica raku dentro da ceremonia do té en algún outro contexto. Seguramente o lea nun futuro, pero sin prisas. Hai algún outro libro que teño sobre raku, algún catálogo que probablemente teña prioridade. Pero bueno, é un libro recomendable se te interesa o tema. Continuamos. Este é o de Indiana Companion to Classical Chinese Literature, o segundo volume, editado por William Nienhauser. O Indiana Companion, xa falei del, porque o acabara no outro mes, en 2 volumes, ten un grande, que é o número 1, que xa está acabado, que teria, non me acordo, 500 páxinas, 1000 páxinas, é un libro gordo e pesado, é un dos libros máis grandes que teño na miña biblioteca. Este é o segundo, é moito máis delgado, tamén alto, pero non tan gordo. Bueno, isto xunto co outro é unha especie de diccionario literario sobre literatura clásica chinesa, con entradas sobre xéneros, sobre autores, sobre obras específicas, etc. Non? Lembro-me bastante ben del, porque é un libro que aparte relín varias veces. Que dicir del? Bueno, este é menos interesante que o primeiro volumen. É unha especie como de volumen de retallos, non? Amplía cousas que non se trataron no primeiro volumen, escritores xéneros. Non se centra moito, por exemplo, en autores da dinastía Tang, que son os que máis me interesan, ou autores de antes da dinastía Tang. A maior parte dos autores que aparecen neste volumen son do século XII en diante, maioritariamente. Entón, lembro bastante ben del. A súa relevancia é importante, pero é menos relevante que o outro volumen. Enteiro non penso que o volva a ler nun futuro inmediato de cabo a rabo, pero a entradas específicas sobre autores específicos sí. Entón,
se vos interesa unha obra así enciclopédica, Diccionario Literario da Literatura Chinesa Tradicional, o volumen 1 chega vos, pero este complementa. O terceiro volumen é unha relectura, entón é o libro An Introduction to Japanese Tea Ritual de Jennifer L. Anderson. Deste libro xa vos falei con anterioridade en algunha outra serie de libros do mes, de lecturas mensuais, porque, como os digo, en outubro relino, o que é unha mostra do moito que me gustou este libro. Entón, non lembro que puntuación se puxen a última vez, imagino que serán semellantes ás destes. Creo que me lembro bastante ben deste libro. Personalmente, se tivese que recomendar un libro sobre a ceremonia do té para que entendades como é, como se desenrola, que tipo de significados estéticos, pero tamén filosóficos ou religiosos ten esta ceremonia, como se celebra hoxe en día. Para todo isto, esta é a mellor introducción. A persoa que o escribiu non só é unha practicante da escola Urasenke en Estados Unidos da ceremonia do té, e aparte é unha antropóloga, entón utiliza a súa formación académica para estudar, analizar o que é a ceremonia do té, que é chamar ritual, máis que ceremonia. Lembro-me, creo, bastante ben do libro. Número 1, se queredes... Este non é un enfoque, creo lembrar, non tanto historicista, como noutros libros que che din pois, cando xurde o consumo de té en Xapón, cando se convirte nunha práctica relativamente habitual, cando se convirte nunha práctica quase religiosa, etc. Non, este, basicamente, desde unha perspectiva antropolóxica desde o presente. Bueno, seguramente o relé, a ceremonia do té é algo que me interesa moito e que, se puidese, me gustaría practicar en Galicia. Vale, os seguintes dous libros que lín en formato digital son parte de unha serie que se chama A Historia da China Imperial. Entón, son os libros, este é o primeiro, The Early Chinese Empires, Qin and Han, de Mark Edward Lewis. O seguinte, a continuación deste, falamos dentro dun minutiño. Entón, esta é unha serie de libros que empezan con este, coa fundación do Imperio, no ano 221 antes da nosa era, a unificación de China. Bueno, van indo a través dos períodos dinásticos hasta a última dinastía, a Qin, que acaba en 1911. Entón, son libros que están bastante ben, tocan varios aspectos da historia, pero tamén da sociedade, da economía, da cultura. A quen lle recomendaría estes libros? Ben, se tes interese en historia de China e liches xa unha historia xeral nun volumen, pois un libro mellor de 200, 300 páxinas, e queres profundizar un pouco máis, probablemente os libros desta serie son o seguinte chanzo, non? Quero saber un pouco máis da dinastía Han? Pois este libro é unha boa recomendación. Quero saber un pouco máis da dinastía Tang? Pois o libro da dinastía Tang é unha boa recomendación. Como todos son libros de unhas 300 páxinas, e así moi xenéricos, no sentido de non son historia política pura, senón que tocan todos estes diferentes pavos. Despois, xa se quixeses profundizar aínda máis, probablemente o cénite en libro son os libros da Cambridge History of China, que son cada un volumes de 500 páxinas sobre cada dinastía, incluso varios volumes para a mesma dinastía ás veces. Entón, bueno, este libro de Mark Edward Lewis, poñolle 3 de 5 en memoria, porque moito do que lembro da dinastía Qin e da Han tamén o saquei de outros libros, entón non estou seguro de que saco exclusivamente deste libro. É un bo libro, recoméndovolo, non sei se o volverei a reler, pero bueno, é unha lectura entretida e non é moi grande, entón non é imposible de todo. O mismo que dixen para o volumen anterior, digo para este é a continuación. O anterior era as dinastías Qin-Han, o sea, o período que vai dende o 221 a.C. a poñédelle o 200 despois de Cristo. Este volumen é a continuación cronolóxica, o período das dinastías do norte e do sur, o período da fragmentación, ou seja, dende o 200 da era común, aproximadamente, ata o finais do século VI, ponlle 585. A dinastía de Shuai que reunifica a China. Entón, o mesmo que do anterior, pois, quizás este debería poñerlle máis en pervivencia na memoria, porque do período das dinastías do norte e do sur non hai, bueno, saiu o ano pasado, penso que foi, o volumen de Cambridge, e ainda non o li, entón
boa parte do que sei sobre este período saco de varios libros máis xenéricos, pero tamén deste libro especificamente. Entón, recoméndovolo, é unha lectura interesante se queredes saber a historia de China neste período da fragmentación. E, finalmente, este libro, este parte, o Exilio da Decadencia, los reinados de Felipe III e Felipe IV, é o tomo 13º da Historia de España do Marqués de Lozoya, que é unha colección que teño na casa dende que estaba no instituto. Da que teño lido case todos os volumes, penso. Isto seguramente debería clasificar como unha relectura, porque eu penso que este libro en todo en parte xa o lera con anterioridade. Entón, lembrome bastante ben del. De feito, a maior parte do que sei sobre este período teño sacado deste libro, doutros que teño lido tamén. Como historia, do punto de vista do academicismo ou desde a miña postura hoxe en día, é un libro peculiar, non? Xa o teño falado cando teño reseñado outros volumes desta colección. O Marqués de Lozoya escribiu unha historia nos anos 50 ou 60 do século XX, entón o texto base que se utiliza para os 26 volumes desta historia é un pouco o que diríamos rancio, é unha historia moi anticuada, moi ao estilo de finais do século XIX, comezos do século XX, moi narrativa, episódica, pero foi ampliada un pouco en algúns volumes máis que noutros por un equipo de historiadores. Eu penso que neste volumen está pouco actualizada, excepto por recados dedicados a aspectos de demografía, de economía e de sociedade. Entón, non creo que a relea completamente. Se tedes acceso a outra historia de España, recomendaría vola mellor que esta. Pero bueno, non está mal, sobre todo a un nivel así máis popular ou de, sabes, non de querer ler unha historia superacadémica, senón unha cousa máis lixeira, máis narrativa. E iso é todo por hoxe. Espero que vos gustasen estas reseñas. Continuaremos noutra xornada.